Boas! Pois, despois de 205 sesións que rematei a campaña de Fandelver máis Tyranny of Dragons, tiranía dracónida para min, e agora que rematei, pois vou a facer un repasiño de cada capítulo para ver se a quen a está dirixindo e axuda, como me axudaron a min moitas guías que estaban compartidas pola rede. Así que aquí ven o meu granciño de area e imos a ver o primeiro capítulo, que como amosei é Greenest en chamas, vale? Esta campaña empeza un pouco modo, como din moitos, hardcore, vale? É moi durilla, entra moi a saco, así que son importantes os ganchos. Se queremos que non preparemos o capítulo en vano. E no meu caso, como xoguei primeiro Fandelver, eu asociei unha NPC coa que fixeron moi boas migas o grupo, que é Garael, e me inventei que estaba... Bueno, obviamente se estás xogando esta partida, isto é Supremasters, vale? Me inventeime que era irmá de Leosin. E bueno, algúns temas tamén de un trío amoroso por aí e cosas así. E no meu caso, se vedes o mapa que ven ao principio, o lugar onde se comeza a campaña, se xa nos coñecemos un pouquiño o mapa, temos por aquí Waterdeep, aquí arriba, pois a verdade é que temos que baixar Baldur's Gate e aínda máis hacia aquí abaixo, vale? Ao final do mapa está Greenest. Non é un sitio que quede moi a man en xeral. No meu caso, estaban en Fandelver, porque estábamos xogando anterior, e a proposta foi que viaxaran a Am. Me inventei unha aventura polo medio e, bueno, pasaron cousas. O caso é que acabaron nas costas de Beregost, preto de aí, que é a costa que está máis próxima a Greenest, próxima, tendo en conta que está bastante dentro do mapa. No meu caso, achegaron todo o grupo inconsciente, había certas urxencias e os acolleu un paladín que seguía tamén a Yelmo como a paladina do grupo. Co cal, pois, acolleron no seu carromato e levounos en dirección a Greenest, onde estaba a súa mentora. Casualmente, a mesma mentora que a da paladina do grupo. Entón, aí había xa un gancho. Outro gancho era Leosin, que era coñecido de Garael, da outra NPC. Entón, teñamos por un lado unha clériga, porque no seu caso a súa mentora era unha clériga, non unha paladina, unha clériga que podía curar ao resto de membros que ian enfermos nesa caravana na que estaban bastante graves. Outro gancho era reencontrarse con Leosin, que é medio irmán de Garael e que lles tiña que dar información. A maiores aí tamén se encontraban con outros membros do grupo. Estes son os ganchos que a mí me coincidiron. Está ben que sexan ganchos de peso para o grupo, porque, como digo, a situación na que se atopan é que cando se achegan a Greenest, a cidade está sendo asaltada por un grupo ocultista e incluso teñen un dragón adulto azul. Isto se supón que empezas a nivel 1. O meu grupo empezaba a nivel 3 porque viñan da lá xa lles baixar a niveis. Non imos discutir isto. Entón, eu sí que ao empezar a nivel 3 lles compliquei un pouco máis a vida, pero de base está moi complicada xa. É moi mortal. Se o grupo decide entrar, é bastante probable que morran. Hai moitos encontros e demais, entón hai que facerlles notar, se non o notaron xa claramente, que a gravidade é alta, que se acceden ten que ser con cuidado, e se son un grupo bo en xeral, probablemente queiran entrar para sacar a xente, menores, persoas vulnerables, e, bueno, axudar no que poidan, pero non a costa das súas vidas, digo eu. Entón, os ganchos están ben, pero que vayan con cuidado tamén. A aventura en sí, bueno, isto é en 1489. A aventura en sí, nesta cidade, non é unha gran cidade tampouco, pero, bueno, ten un forte, vale? Que é o que se ve na imaxe da portada. Que mal apunto, verdade? E logo ten unha chea de encontros. Intentade que se... Está difícil de manexar porque, aínda que sí que trae un mapa, o mapa é moi amplo.
vale? É dicir, non é un mapa de combate, é un dos típicos mapas de cidade. Se ti te queres mover dun lugar a outro é complexo, se intentas debuxar o mapa podes morrer no intento. Hai mapas pequenos que fixeron fans das seccións nas que se xoga e de algunha situación aleatoria en medio da cidade ou así, e bueno, podedes topar mapas xenéricos que poden ser útiles, pero a moverse dun punto a outro non hai mapa, que se queredes crealo, pero sería amplo. Entón tedes que xogar bastante co teatro da mente e logo se queredes sí que podedes emplear os mapas específicos en cada zona. Aínda así, como poden xurdir eventos de sorpresa, no meu caso se estaban atacando creo que dende o interior dunha casa en ruínas e demais, foi bastante complexo algún. Despois, de base os combates son complexos, hai un montón de inimigos, pode ir a salvarse o muiño, aí foi o último lugar no que foi o meu grupo, estaba a clériga. O meu grupo foi a todos os eventos que pon aquí misións opcionais, o meu grupo creo que as fixo todas, pero sí que se plantexa que escollan, que decidan a onde queren ir. Estes non saben decidir e van a todo. Entón, bueno, hai que ter en conta que son delicadas, de verdade. No santuario pasaron bastante mal. Non dá unha opción para atacar o dragón. Supónse que o atacas desde a distancia. Eu fixen que dentro da ferrería, que creo que li nunha guía, houbera unha balista, unha destas balistas grandes e enormes. Entón podían ir recollela, traela ao forte e dende aí disparar dende arriba coa protección de gardas e das murallas. O caso do meu grupo se lles caeu cando estaban subindo, así que esnaquizouse e non puderon atacar. Pero é interesante, este dragón volve a ir máis adiante. Así que é interesante que, ainda que aquí non o pon, haxa algún tipo de guiño ou algo que faga que os recoñezan. Pois non sei, que este a piques de matar a un, que se lle achegue e lle respire preto e os paralice. Neste caso o grupo sí que se quedou paralizado diante do dragón en algunha escena, non a recordo moi ben. O que se consiguen atacarlle coa balista e lle fan algunha marca, anota, porque vais a ir moitas sesións máis adiante, pero moitísimas. E así o tes, e dice, recordades ou ten unha marca xusto preto no ollo ou donde fora, e queda aí para que o identifiquen, que sempre, ou que teñan algunha venganza persoal, depende do evento que se dea, non? Pero ten en conta de darlle unha relevancia a este dragón porque volverá. Logo aquí tamén o culto fai prisioneiros, ademais de roubar ouro, tesouros e demais, aí tamén tedes para coller algún gancho, fai prisioneiros e prisioneiras, levase xente consigo para traballar, para vender, para o que gustedes. Entón tamén podería raptar a alguén que sexa importante para o grupo ou simplemente unha persoa que sexa importante para a aldea, ou bueno, calquera é importante para a aldea, non? Pero bueno, que de alguna forma, según como sexa a forma de ser do grupo, poidades coller dai o gancho. Esa dá tamén xogo. Incluso se non queren entrar, podedes indicar como empezan a sair algúns carros nos que se escoitan berros e quizáis nese momento lles berren, salvade o meu fillo que o deixei escondido na casa ou algo así, para que o grupo se anime a entrar. Pero tampouco presionedes o grupo a entrar porque de verdade que é moi mortal. Claro que como máster é un pouco fastidio preparar todo isto para logo nada. Tamén transmitido o grupo que poden intentar fuxir. O meu grupo no santuario estivo a piques de caer. Foi un combate moi duro e saíron por patas e non pasa nada. Sobreviviron un día máis. E logo hai un evento que tamén pon aquí como opcional, que é o Half Dragon Champion, que é o combate contra o Dragonborn. Este Dragonborn chamado Ciangraz volve a sair tamén, pero a diferencia do dragón azul, que tarda moito en sair, este sae moito máis pronto. Hai como opción a facer un duelo, que sempre queda moi épico. É moi probable que el gañe. E se non gaña podedes romper as normas ou algo así. El non rompería as normas, pero alguén do culto podería rompelas e leválo en contra da súa vontade e que logo teñan a oportunidade de volver a facer ese duelo cando se reencontren. No meu caso non gañaron, de todas formas o combate pois incumpriron as normas. Entón, pois, cousas pasaron. O caso é que
igual que o dragón, este volve a ir máis adiante, así que te den conta se hai algún guiño ou algo que poidades facer ou unha ameaza, pode ser tamén un gancho, un NPC do seu trasfondo, ou que ele estea traballando, que está, para Frulan, e que Frulan sexa a NPC do trasfondo do outro. Ou que quizáis vexa a un do grupo e diga: a tu cara me soa alguén que... bueno, xa sabes, que fixen caer. Ou algo así, dando a entender que matou a un familiar, non sei, algo así. Se algún ten familiares perdidos ou o que sexa, pois podería facerse así o gancho. A parte boa é que é moi emocionante, quero dicir, ti te metes na cidade, empezas a intentar avanzar, ves un montón de cultistas por un lado, polo outro, ves xente que pide axuda, hai lume nas casas, intentas ocultarte para que non te vexa o dragón. É dicir, é moi emocionante da xogo. Esta campaña en xeral ten bastantes capítulos variados e diferentes. Empeza bastante hardcore, pero está interesante. Entón, nada, agardo que fora algo útil os comentarios que fixen, sobre todo sendo o primeiro capítulo te den conta o valor dos ganchos, estaría moi ben que non morreran xa. Entón, nada, dadelle unha oportunidade e tamén se tedes comentarios ou algo así que queirades dar para outras persoas, e comentádeos. Eu no meu blog, que o deixarei na descripción, vou deixar unha ligazón. Eu fixen unha profecía, vale? Por se vos serve para gancho da campaña, ou a profecía poden topala neste capítulo ou máis adiante, bueno, pode ser interesante, non? Unha profecía aí de que hai algo que se pode cambiar. Eu a fixen en castelán porque o meu grupo estaba integrado por persoas de diferentes zonas de España, pero fixen a súa correspondente traducción. Así que por que non pechar este vídeo coa lectura da profecía? Aí vai, non xulguedes. Trazos de sangue no firmamento, sede de poder e coñecemento, corpos, unha vez puros, inertes, xogos de sortegos e berces, inocentes en martirio. Xacen os seus corpos ausentes, tras un contacto co estixio, anhelos insatisfeitos de dominio, ambicións que someten almas. 5 rostros contactan o abismo a través dunha cor de escama. Sentindo en sí un poder inaudito, requiren de grandes sacrificios. Puro sangue celestial corrompido, lexítima chave da prisión, liberando 5 aberracións, liberando a súa raíña e ama, volvendo a terra lume impío, consumindo da vida a chama. Aquí sí que hai algunha referencia a un dos trasfondos do meu grupo que podedes quitar se non o entendedes, que é a parte de que requiren grandes sacrificios, pura sangue celestial corrompida, porque a paladina original do grupo era unha tiefling que tiña sangue celestial tamén. Entón fixen o xogo porque nos outros fondo había algún tema de sacrificios, pero o resto se ve claramente que fai referencia a Tiamat nos 5 rostros e demais, tamén xoga un pouco coa cor e tamén fai referencia aos rostros como ás máscaras. Entón, dunha forma así un pouco sutil, e o lume do inferno e demais. Entón, igual modificando un pouco, pois pode resultar interesante. Está tamén a versión en español. Entón, bueno, aí vos queda. E se vos serve de algo, pois aí a tedes. Así que nada, agardo que vos servise de algo vídeo e iremos avanzando cos seguintes. Sorte nos dados.